Pasei a punte pasase coa febilla no zapato. E pa traballar na ría tiña que cruzar en barco. Cei na ría con 27 anos, xa tiña 2 fillos, un de 2 anos e o segundo de 6 meses. O meu marido estaba accidentado. Antes, para ir a traballar, tiñamos que ir a pé, xa que non tiñamos outro medio de transporte. Todos os días tiña que facer 5 kilómetros a pé. O problema era que levábamos o material de traballo ao lombo. Botas, guantes, calcetís, traje de aguas, redes e ferramenta de traballo. Unha vez que estaba na ría, comenzaba o traballo nos areais. As artes de marisqueo que máis se usaban na ría do Burgo eran a paleta, rastrillo, forquita, azada. Todas eran ferramentas para traballar na area, en seco. Nun principio comecei ca paleta e máis tarde usei a forquita ata que me retirei. Cachando na area aparecía o marisco. Recollíase o grande e deixábase o pequeno. Despois había que lavalo e clasificalo e levalo ao punto de venta. Antes había toneladas. Salían cada día 3 ou 4 camións, sobre todo berberecho. É moi bo e de gran tamaño. As vigilancias as facía a Comandancia da Mariña. Nesta época e as vedas eran de outubro a febreiro. Mais tarde, houbo xente que marcou con estacas e pedras parcelas onde lles gustaba e nas mellores zonas e non te podías acercar porque che chamaban a atención. Pero nos informamos e nos dixeron que non era legal. Pedimos axuda aos estudantes da laboral para que nos axudaran e así gañamos a batalla e conseguimos libre marisqueo, xa que no mar non hai propietarios, se conceden concesións e iso nos parques e se paga. Dende o desastre do Marajeo, o Urquiola e o Prestige foise estropeando a ría ata chegar a cambiar a area polo fango. Agora hai zonas nas que non se pode entrar. Para regenerar tiñamos que facer un leito con cunas de marisco e logo botarlle area. E encima tapar con re para que os depredadores non comeran o que sembrábamos. Durante anos loitamos pola ría que por mor dos vertidos, dos talleres, fábricas, barcos e conseguimos melloras. Agora se dedican 200 persoas aproximadamente ao marisqueo, que no ano 1984 había 2000, de aí para arriba. Agora estou retirada, pero o amor que lle tiven e lle teño ao traballo da ría non o cambiaría por ningún outro traballo.